Trátase dunha das principais arterias de comunicación da parroquia de Aguiño, que concentra ademais un elevado volume de tráfico, o ser a principal vía de entrada ao porto. Dende hai tempo presenta un pavimento moi deteriorado, polo que o executivo local creu oportuno actuar nela. A actuación prevista, que xa foi axudicada, conta cun orzamento de máis de 130.000 euros. Acabamos de axudicar unha obra importante para a parroquia de Aguiño, que é a pavimentación de toda a rúa Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Unha das vías principais que ten esa parroquia é que levaba moitos anos deteriorada no seu firme. E, por tanto, dende o Concello de Ribeira, estamos contentos de poder anunciar esa obra, que ten un valor de máis de 130.000 euros e que se executará ao longo dos dous vindeiros meses. Ademais das obras de mellora do firme, a actuación levará aparellada tamén a incorporación de 8 pasos de peóns elevados, co obxectivo de fortalecer a seguridade viaria na rúa e reducir así a contaminación e o ruído. Para nós é importante garantir a seguridade viaria e, por tanto, tamén vamos a facer varios pasos de peóns elevados que van a mellorar a seguranza viaria, evitando as mortes e os atropelos, e tamén van garantir a accesibilidade universal en toda a rúa Francisco Lorenzo Mariño, que quero lembrar que até o día de hoxe seguía sendo unha rúa pois con unha accesibilidade moi deficiente. Había unhas beiras rúas a diferente nivel da estrada e, por tanto, é importante garantir que calquera persoa que vaya en cadeira de rodas, un carro de crianzas, poida atravesar de maneira segura.